Leo do meu último libro, Idioma e Sociedade, sobre normalización e planificación da lingua galega. Todos os procesos históricos seguidos polas diferentes linguas existentes no mundo poñen en evidencia a súa dependencia das condicións sociais e políticas en que se desenvolven. A evolución dos usos e funcións dun determinado idioma e o status social que atinxir nun momento concreto da súa historia sempre van estar en correlación coas circunstancias que o rodean. No caso da lingua galega, tivo un longo período de normalidade na época medieval, cando a Galiza constituíu un reino propio, e iniciou o camiño da decadencia cando este ficou baixo o dominio da coroa de Castela. O brillante pasado do galego na época medieval contrasta así coa súa subordinación e perda de prestixio nos séculos posteriores e con luces e sombras da súa última etapa. Na actualidade, a lingua galega está nunha encrucillada, con puntos fortes e puntos fracos, para unhas e outras se imporen. De cales consigan vencer vai depender, claro está, o futuro deste idioma, sempre en función do contexto peninsular e europeo en que está inserido. A día de hoxe non ten garantido o seu porvir como idioma da Galiza, aínda que si o teña como lingua internacional a través das súas variantes, nomeadamente a portuguesa e a brasileira. Os perigos que ameazan o galego no propio territorio son dous basicamente: a acelerada perda de falantes nos últimos tempos e a progresiva descomposición das súas estruturas internas. O primeiro ten difícil solución e precisa da decidida intervención política. Canto ao segundo, no ámbito da escrita, é totalmente posible deter e mesmo rectificar ese proceso de castelanización. E xa se leva avanzado moito na boa dirección, mas na oralidade o avanzo preséntase ben máis complexo e difícil. A aposta lingüística dunha Galiza con vocación de futuro e de progreso debe pasar pola irrenunciável defensa da súa lingua, xa que só ela lle pode outorgar un valor acrecentado no concerto das nacións existentes no mundo. O incuestionável valor de identidade deberá traducirse necesariamente tamén en valor económico, pois as potencialidades que neste sentido ten unha lingua asociada a unha cultura propia e milenaria como a galega son inmensas. Eis o caso de Inglaterra, co inglés convertido en lingua subalterna durante uns 300 anos, tantos como os séculos escuros na Galiza, e hoxe unha das súas principais fontes de riqueza. Para que a aposta no galego sexa seria e eficaz, este deberá ser lingua normal do ensino en todos os niveis educativos, sen excluir o espazo para o castelán, o inglés e outras linguas. E tamén a lingua normal da administración e dos servizos que se ofrezan á cidadanía, tanto desde a esfera pública como privada. Isto é, o galego debe ser a lingua nacional da Galiza. De o non ser, inevitablemente será a lingua ou variedade regional que acabará por ser devorada por outra lingua nacional. Neste sentido, con pautas propias, o modelo lingüística da Galiza só pode ser Cataluña e non Irlanda. Onde a Galiza se diferencia de Cataluña e onde lle pode cobrar vantaxe é na aposta no portugués, ben sexa como variante do propio galego, ben como lingua veciña e estruturalmente próxima, ben como unha das linguas máis estendidas polo mundo. Ou por todos eses motivos. Mais a Galiza non debe vivir de costas ao portugués e permitir que outras comunidades do Estado, como Extremadura, lle gañen a dianteira no interese por el. O portugués debe ser introducido no sistema educativo por dúas vías. A primeira é que nas aulas de galego se reserven unhas horas dentro do programa para explicar as diferenzas ortográficas, morfosintácticas e léxicas entre as diversas normas do sistema, portuguesa e brasileira, basicamente, como se explican as diferenzas entre o inglés e o español europeos e americanos, só que neste caso con moita máis razón, pois o galego está necesitado do prestixio e da percepción social de utilidade que esas linguas xa posúen.
A segunda vía é a de introducir o portugués como materia obrigatoria no ensino a partir de determinado nivel, garantindo polo menos a súa presenza en todo o ensino secundario. E isto porque, alén das vantaxes que por si propio ofrece o portugués, o seu coñecemento virá sempre a reforzar o galego, o seu prestixio e, en definitiva, o seu porvir. É iso unha das fortalezas do galego, que se debería aproveitar convenientemente, mais para se converter na verdadeira lingua nacional da Galiza e non para se consolar co menos mal que nos queda Portugal. O que debe importar e tamén aquilo a que as persoas galegas están moralmente obrigadas é que o galego sobreviva no propio territorio de orixe. Tamén a través do sistema educativo debería haber un espazo reservado para o coñecemento pasivo das linguas romances máis próximas, sesquilingüismo, e para unha lingua estranxeira, o inglés ou outra. O español xa ten o seu lugar asegurado por lei e o seu coñecemento e dominio está garantido pola propia realidade sociolingüística da Galiza. A aprendizaxe do inglés como opción lóxica, sen descartar outras, debe ser mellorada metodolóxicamente para que o esforzo e recursos investidos viren máis rendíveis. Así, con galego, portugués, castelán, inglés e competencias pasivas nas outras linguas romances, os retos lingüísticos da Galiza do futuro estarían satisfactoriamente cubertos e sen grandes dificultades nun principio. Esta proposta de aprendizaxe de linguas a partir do galego portugués como idioma básico insírese dentro dunha filosofía de defensa da diversidade lingüística, valor esencial da humanidade que debe ser conservado e protexido, e do ecolingüismo. Ao mesmo tempo, deberá garantir os dereitos lingüísticos das persoas galegofalantes que en ningún ámbito da Galiza ou do Estado español terían de renunciar ao uso da súa lingua. En síntese, o galego, lingua nacional de Galiza e denominación orixinaria do sistema lingüístico galego-portugués, debe neste momento histórico consolidarse como lingua natural e propia do país mediante o decidido avanzo do proceso de normalización lingüística posto en andamento con pouca vontade por parte do poder político e con insuceso xeral na sociedade durante os anos precedentes. Ao mesmo tempo, debe continuar o proceso de perfeccionamento do modelo de lingua mediante o fortalecemento das estruturas morfosintácticas propias, ben como dos trazos fónicos máis característicos e da renovación lexical co portugués como modelo, de acordo coas propias orientacións normativas. A isto debe acrecentarse unha xeral abertura da sociedade galega a Portugal e aos países galegófonos, tanto no ámbito cultural canto económico, deportivo ou da información. Con esa aproximación e co firme compromiso da sociedade e das forzas políticas co idioma propio é como se pode inverter a perigosa deriva galega ou deriva do galego cara á extinción e como se pode mudar a súa situación actual de lingua viável, mais potencialmente en perigo, en lingua segura. Se alén diso se adoptar formalmente a solución binormativista, a constatación de o galego ser un idioma extenso e útil poderá alcanzar toda a sociedade, de maneira que se superaría un dos preconceptos máis daniños e se avanzaría de modo firme na normalización lingüística. Mas, para vencer este preconcepto e todos os demais, até conseguir desterrar definitivamente o complexo de inferioridade e o autoodio de moitos e moitas falantes de galego, compre mudar a imaxe social deste por dúas vías. Unha é a recuperación e o reforzamento do consenso político e social arredor do valor do idioma propio como marca esencial da identidade galega e como factor de cohesión social. A outra vía consiste na consolidación dun modelo de galego de calidade depurado de españolismos, tamén na oralidade, e definitivamente inserido no espazo común do galego portugués estendido polo mundo. Conseguir estes obxectivos sería máis difícil ou sería máis fácil
mellor dito, se na Galiza dominasen forzas políticas propias co seu centro de decisión no país e que, por tanto, fosen autónomas na tomada de posición a respecto das medidas de política lingüística que se deben levar a cabo. Sen esas forzas con capacidade decisoria, a solución dos problemas básicos da lingua vira moito máis difícil, por non decir imposible, pois con moita probabilidade os partidos políticos dirixidos desde Madrid nunca se van comprometer realmente coa revitalización e normalización dun idioma que no interior compite co oficial do Estado e que no ámbito internacional está íntimamente ligado ao dun país estranxeiro e veciño, do cal debe aproximarse aínda máis na procura do seu futuro. Finalmente, e seguindo na mesma liña de vinculación inevitável entre lingua e política, vira necesario reflectir sobre se será posible recuperar e normalizar a lingua dun territorio que non ten recoñecemento nin conciencia de ser unha nación con dereito ao seu autogoberno. Por moito que estas palabras poidan escandalizar algúns ouvidos puristas da sociolingüística que se autoproclama académica, se non houber nación, dificilmente vai haber lingua nacional. Para que haxa nación precísanse forzas políticas nacionais que acrediten no país e nos símbolos identitarios, o primeiro o idioma. Se o galego non fora a lingua nacional da Galiza, será máis unha lingua regional de España, subordinada ao español e finalmente asimilada e absorbida por este. As experiencias vividas no Estado no período prosfranquista tórnanse ben ilustrativas ao respecto. Os resultados positivos da planificación lingüística levada a cabo desde finais da década de 70 da anterior centuria no País Vasco e en Cataluña, gobernados ambos por partidos nacionalistas, contrastan moito cos negativos obtidos na Comunidade de Valencia ou na Galiza, as dúas rexidas por partidos de obediencia estatal. Se sempre é tarefa complexa a normalización dunha lingua minorizada, esta tórnase case imposible cando non hai vontade política real de a levar a cabo. Sen ánimo catastrofista nin de procura de culpas alleas, pódese afirmar que na Galiza se está a asistir a un lingüicidio propiciado por activa e ou por pasiva polos gobernos galego e español coa complicidade dunha parte da cidadanía galega e perante a indiferenza doutra parte. En última instancia, todo induce a pensar, como apuntan traballos demoscópicos citados ao longo das páxinas precedentes, que só o aumento da conciencia nacional asociada á identidade galega debe garantir ou pode garantir un maior uso da lingua propia. Cuestión, aliás, obvia, pois a maioría dos factores restantes, incluída a inercia e a acomodación á corrente dominante, conduce ao uso do español. En resumo, o galego áchase hoxe nunha crucillada. Ou continúa pola vía do declive actual que conduce á culminación do proceso de substitución lingüística, ou a sociedade galega no seu conxunto reaxe e reverte esa deriva. Só neste caso o galego poderá optar a un futuro digno, embora non desprovisto de dificultades. Para o conseguir non debe renunciar á axuda do portugués.